Farsa das docas. Acto primeiro. Escena unha. Cociña alumeada con candela. No medio da escena, a unha e a outra banda, respectivamente, dúas pequenas mesas con dous tallos. En cada mesa unha xerra de viño e unha cunca. Sentados nos tallos e debruzados nas mesas, a adiviña e o breixo. Edelmira entra pola parte de fóra, que deixa as zocas á entrada. Miñas señores e meus señores, boas noites. Son Edelmira de Cornido. Saúdo a toda esta familia, que esteñan ben, por moitos anos. Ai, eu non o verei, ando adoecida, que non podo comigo, mal de llarga, dispensando. Cando me doi, doime que rabeo. Estes ben o saben, estes dous lacazáns, agardan a miña morte pola herdanza. E mais lles non dixen a vostedes que son estes dous piollos, con perdón, son o meu home e a miña cuñada. O meu home, nen home nen meu, casou polo capital, son fillos da Piricocha, de Alcea. Collino de criado, e quixo serán. Mentres era criado, ben que traballaba. Cando foi o meu home, <laughs> non quixo máis que folgar. Arrenegado sexa, foi un día ben negro o día do meu casoiro. Engaioloume ben, e foi serodio ao coñecer a súa leria. Moita tiña. Meteume na casa a irmá, que andaba a xornal. Os primeiros tempos, Edelmiriña por aquí, Edelmiriña por acolá, pero me axudar, nen migalla. Andaría polas portas se non me coidase de cando as patacas van indo colledoiras, de cando hai que recoller o millo. Eles, nada. E agora, nada. Venme doente, agárdanme morta. Todos volvéselles pedirme testamento, non lle lo hei facer, fiquen no camiño. Curmáns teño na gralla, que todo o leva. Ou pro fisco, ou farei testamento pra parroquia. Eles non trabarán en nada, se a lei me axuda. Aí están, os dous bébedos, os dous dormidos. Ai, mal home, así miras pola casa vai galán, biltre, bandallo, moi baixado de criado, moi finchado de amo. Seica a Piricocha non podía botar ao mundo cousas menos ruín. E ti, divina, onde tes a vergoña? Vives do meu, mantéñote, vístote, e aínda tes callo a roubarme e emborcarme o meu, e traguerme tola coa túa nugalla. Ai, señor, que mal fixen eu e así me castigas. Pobre de min, desgrazadiña de min, malpocada de min. Valérame máis morrer. Ai, e máis parece que me colleu a soberbia. Ai, que dolor. Ai, as miñas illargas. Ai, os meus cadrís. Ai, os meus reis. Ai, o meu lombo. Ai de min toda. Non me acobides. Valdreus, ti, revirado, e ti, lercha. Ai, Deus volo premie. Non sei se á cama chegarei. Ai, o meu lombo. Ai, os meus reis. Ai, os meus cadrís. Ai, as miñas illargas. Vaise pola dereita. Ai, divina, escoitaches ou dormías? Dormía, pero ben ouvín. Non se daia, morrería. Durmeuse, cando acora, dórmese. Así a couba, sabes o que che digo? Mentres non mo digas. O tío Delfino de Outeiro ten na cortiña unha colmea de moi bo mel. Non gostas do mel? Gosto. Esta noite podémola apañar, xa que ten que estar deitada, denantes que saia a lúa. Edelmira dorme. Imos aló? Imos logo. E mais as zocas da cuñada véñenme ben, son arrepinicadas, zoquiñas aos meus peiños. Saen despois de apagar a luz. Ai, as miñas illargas! Ai, os meus cadrís! Ai, os meus rens! Ai, o meu lombo! Jurapás, onde estades que non acodides? Ai, o meu lombo! Ai, os meus rens! Ai, as miñas illargas! Ai, os meus cadrís! Escena dúas. Curtiña. De noite. Delfino só. Eu son o tío Delfino de Outeiro, pra servir a vostedes. Esta é a miña curtiña, esta é a miña colmea. A estas horas estou dormido todas as noites. Hoxe queixen dar unha volta por equí, denantes de me deitar. E como a noite é tépeda queixen fumar un pito ao fresco. Bo mel ten a miña colmea, as miñas abellas son as mellores da parroquia. Verdade é que na parroquia hai poucos enxamios, pero dos poucos o meu é o mellor. Vendo a mel na vila, págamo ben. O meu pito rematou, voume deitar. Boas noites, miñas donas, boas noites, meus señores. Vaise pola dereita. Entran pola esquerda a Divina e o Breixo. Vai amodo, muller, que as zocas fanche bruído, e ao mellor o tío Delfino acorda. É que a túa muller ten máis pedo ca a min, e as zocas tregoléanme. Ei que está a colmea. De présa. Déixame facer, que non é a primeira vez que ten que ver comigo. E máis mel como este, según din, non hai en moitas leguas á redonda. Ti este de ollácaro, por se alguén se persoa. Nada se escoita, mais anda atenta e remata, que non vaia saír a lúa. Boas antenas, rico ouro. Inda lle hei dar a proba a Edelmira por se ao xenio se lle adoza. Direi que o merquei en Filgueira, cando estiven polo padrón, e se o levaron as túas zocas, ben cómpre cos seus beizos o caten. Seica remexen na casa. Remataches? Rematei, imos. Condanadas zoucas. Trompicaches. Ou viríannos. Quen vai? Foxe de contado. Moito non podo correr, que gasto tres puntos menos ca túa parenta, e non é cousa de deixar as zocas. Vanse pola esquerda. Sal Delfino pola dereita. Quen anda aí? Quen foxe? Ladroeiros! Detédevos, que vos solto un trabucazo. Veciños, acudide! Ladroeiros! Ladroeiros! Acto segundo. Escena 1. Cociña de Edelmira, Divina, Breixo, o gaxeiro e o crebaxerros. Xa viron vostedes como fixen testamento en favor de min mesma e de meu irmán, representando ser Edelmira. Enterrámola logo, moi ben vestida, co traxe que se puxo pra casare, un bo pano sedán, meias brancas de lá e as zocas repenicadas. Agora esta casa é nosa, e vimos de darlles o convido aos testigos de testamento. Este é o gaxeiro de Maderos e este o crebaxerros de Corvalle. Xa que tendes o voso, ídevos, que vivides lonxe e a noite vén. Muller, que présa tes? Seica non nos queres ben. Agora temos que ser decote bos amigos, e xa sabes que se queres ter quen che quente os pés, eiquí estou eu pra che escorrentar o mel. Madia leva, moita leria tes. Gaxeiro, inda nunca che crin tan gaiteiro. E non está mal pensado todo iso, que pra que imos procurar lonxe o que temos perto? É o que che eu digo, Breixo, se queres tomar nova parenta, amor das miñas irmás fixo 21 polo San Xoán, e dempois de ter estido muller vella, ben que che caería unha boa moza. Queres vulrar? A todo hai que darlle tempo. Non digo que non, xa falaremos diso. Pois até outra, e xa sabedes, testamento que haxa que facer, e eiquí estamos nós, non o esquezades. Pra testamento ou pra o que cadre, que sempre lle tiven lei a esta casa, e agora que é túa, Divina, máis que nunca. O derradeiro grolo. Á saúde do dono. E da dona. Todos beben. Yuhu, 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 yuhu.